Moitísimas gracias a todos por estar aí, por acompañarnos no pregón das festas de Carballo, do noso pobo, do que nós nos sentimos orgullosos de poder poñer a nosa parte, que é a música. Como corre o tempo? Mes de xullo, e xa estamos de volta. Son tempos de saír á rúa, xuntarse para cachelas, xantares e, por suposto, verbenas e concertos. Dende a Comisión de Festas este ano, como todos, intentamos facer unhas festas onde todos os tipos de público teñan un anaquiño de programa para poder divertirse e desconectar uns días do estrés de cada un. Por iso, desde a Comisión de Festas, Gustavo, Mari, Deus, Asun, Roberto, Alba, Rodrigo, Meri e Antía e eu mesmo, xunto coa axuda da Concelleira de Festas, Maruxa, e o persoal de Cultura, encabezado por Carmen, demos de facer un programa de festas que esperamos que sexa do gusto da maioría da xente. Todo isto, sin esquecernos dos que fan posible que esta festa se desenvolva sen ningún problema. Patrocinadores e patrocinadoras, Policía Local, Garda Civil, Protección Civil, Brigada de Obras, persoal sanitario e todas as persoas que co seu traballo fan que desfrutemos destes días, uns días que desde a Comisión pedimos que sexan libres de todo tipo de violencia. E como sempre, as festas dan comezo con un pregón. Este ano temos a sorte de contar con unha pregoeira, como non podía ser de outra maneira, carballesa. Gema Paz Vello é unha carballesa que se sinte moi orgullosa de selo. Tan orgullosa que ata ten o título de carballesa do ano 1989. Mestre de Educación Física durante máis de 40 anos, foi presidenta de Siria e sempre estivo moi implicada na vida asociativa carballesa, ca súa presencia en distintas, por non decir en casi todas, actividades deportivas, culturais e sociais. Gema, por todo isto, desde a Comisión e desde o corazón, pensamos que mereces este recoñecemento. Con esa carreira tan extensa como pioneira no ensino, no deporte e na cultura, poucos dos que estamos nesta praza nos libramos de recibir algunha orde, bronca ou cariño tamén, pola túa parte, buscando sempre superación, traballo e disciplina. Así que podemos dicir, e falo en primeira persoa, e penso que non sei único en pensar así, que a persoa que son, en parte, é traballo teu. E agora queda nas mans da pregoeira. Moitas grazas e vivo San Xoán. Miro frente e vexo caras coñecidas, a persoas as que aprecio, exalumnos, familia, amigas, amigos, veciñas e veciños. Pasáronse moitas ideas pola cabeza, dei 1000 voltas a como empezaría este pregón. Estaba convencida de que un bo comenzo faría máis interesante a miña intervención. Pensei nun comenzo cortés e académico, tipo carballesas, carballeses e visitantes que disfrutades do noso pobo e das nosas festas. A todas e todos, moitas grazas por acompañarme durante este pregón. Pensei tamén nun comenzo máis coloquial e informal, tipo atendede ben, que hoxe a nota teredes que poñerme a min, así que moitas grazas por estar aí. Máis tarde caí na conta de que hoxe é o día do sol e o solsticio de verán, o día máis longo do ano, así que veciñanza de Carballo, visitantes,
Amigos e amigas, familia, moitas grazas por facer aínda máis bonito este día e acompañándome neste momento tan especial para min. Cando me xubilei, dixen, parafraseando o coñecido tango de Gardel, sentir que un soplo na vida, que 40 años non es nada. Falaba do rápido que se me pasaron os 41 anos, que exercín de docente no IES Alfredo Brañas de Carballo. O meu primeiro, último e único destino docente en toda a miña vida laboral. Sen embargo, mirade que relativo é o concepto do tempo. Agora, os minutos que vou dedicar ao pregón vánseme facer moi longos, porque sei que me vai poder a emoción, porque se me amontonan na cabeza moreas de recordos, de vivencias, de sentimentos e tamén de agradecementos. Agradecementos moitos, moitísimos, porque son a razón de que hoxe este aquí diante de vos. Ser pregoeira nas festas do meu pobo é algo que nunca me atrevín sequera a soñar. É un honor tan grande que cando me chamaron para comunicarme que me elixiran como pregoeira, pensei que non era merecedora de tal honor. San Xoán, mes de San Xoán. Durante máis de 40 anos, o mes de San Xoán supuxo na miña vida o remate de cada curso escolar, o adeus a algúns grupos de alumnos e de alumnas, e ata logo a outros grupos. Ser profesora de educación física no meu pobo ocupou máis da mitade da miña vida. E agora, cando xa xubilada me tropezo con antiguas alumnas e alumnos, cando se paran a falar conmigo e lembran os bons momentos e as anécdotas, éncheme de ledicia e síntome unha privilexiada de que formasen parte da miña vida. Sí, durante máis de 40 anos, o mes de San Xoán foi unido ao remate de cada curso escolar, as exhibicións de fin de curso, o Día da Muiñeira, o Albaroque de Verdillo, pero obviamente tamén houve un antes. Como todas e todas, eu tamén fun pequena. Ata os 11 anos, unha nena moi feliz. Lembro disfrutar do San Xoán en familia, paseando polo xardín, adornando a porta da casa, escoitando os gaiteiros. Lembro a ledicia de estrear un vestido novo o día da festa, de gozar do día do bosque, e comer ali unha tortilla e unhas cereixas con miña nai, meu pai e miña irmá, e con outras familias veciñas. Pasalo ben nas barracas, nos caballitos, nos coches eléctricos, coas garapiñadas e co bullicio de a xente que bulía dun sitio para outro. A morte de meu pai deixou un pouso de tristura, e inda que disfrutamos das festas, miña nai, miña irmán e máis eu, xa non era o mesmo. Son unha carballesa nacida no primeiro piso da Casa do Candado, na Gran Vía. Un letreiro indicaba Sastrería Plácido. Este sastre era meu pai. Teño gratos recordos de algunhas das aprendices e pantaloneras que traballaban para él, como María Luisa e Trina. Elas tamén formaban parte do noso día a día. Ali pasei a miña nenez, xogando na mesa grande, onde se botaban os retais. Era tan grande que o mesmo servía para facer os patróns dos traxes como para xogar as agachadas. Eran tempos nos que aínda se podía xogar na rúa, a mariola, os pericos, o escondite, a corda, o brilé, que eran partidas moi serias de toda a rapazada da zona. E tamén na rúa se podían recibir boas noticias que nos contaban pola ventá. Como día que meu pai se asomou pola da nosa casa e berrou: Gema, sube, que naceu unha nena, xa tes unha irmá. Ao principio, meus pais buscaban a parella, pero logo a nena acabou convertendo no chiche da familia. Despois do pasamento de meu pai, deixamos a Casa do Candado para volver á Ponte, a Rúa Verdillo. Pasamos a vivir na casa onde nacera miña nai.
onde miña tía Susa e meu tío José nos acolleron e con toda a familia, tanto por parte de nai como de pai, nos arrouparon nunha etapa moi difícil para nós. 2 anos máis tarde fomos para a Rúa do Sol. Estudei no Colexio Leus, o colexio de meu padriño. E unha vez rematado o bacharelato superior, tuve a fortuna de que se cruzara no meu camiño a posibilidade de entrar na Escola de Educación Física. Realmente foi unha sorte, porque cambiou a miña vida persoal e trazou a miña vida laboral. Pasei de ser unha nena tímida e introvertida a ser decidida e resolutiva. Din de min que teño moita enerxía e a consecuencia de aproveitar o que aprendín na Escola de Educación Física. Esta enerxía foi o motor que fixo que sempre tivera moito interés en que os rapaces e rapazas do pobo puideran dispor de oportunidades das que eu non puden gozar. Así que empecé a colaborar coa parte da cultura do Concello, posibilitando moitos nenos e nenas de Carballo foran a campamentos de verán, tanto dentro da provincia, Sada, Gandarío, como afora Rascafría, San Rafael. O que máis gustaba era convencer os pais e nais de que os deixaran ir. Xa como docente, no instituto loitei pola incorporación da muller ao deporte e pola práctica da actividade física ao aire libre. Fomos o único instituto que competía con centros públicos e privados en atletismo, baloncesto, balonmán, tenis de mesa. A satisfacción foi enorme, xa que chegamos a ir a campeonatos de España de atletismo, Palma de Mallorca, e de tenis na Manga do Mar Menor, acadando bons resultados. Algúnha antigua alumna aínda se lembra de que lles deixaban na piscina estar, pero pedíalles que non se esforzaran en nadar para evitar gastar forzas que eran moi necesarias para render a tope nas competicións que eran o remate da tarde. O calor era forte. Enchíame de orgullo ver o alumnado do noso instituto chegando a bons niveis en todos os deportes. Tiven a sorte de traballar nun instituto que no ano 70 xa contaba con un chan de parqué e vestuario con agua quente. Todo un luxo, do que moitas e moitos dos que me estades a escoitar gozastes, sen que naquel momento vos parases a pensar no privilexiadas e privilexiados que erades. Fun tremendamente afortunada por ter moi bons directores e directoras, así como estupendas compañeiras e compañeiros que me apoyaron e que nunca me puxeron trabas nas miñas iniciativas. Como vou esquecer aqueles atrevementos cando organizábamos o Seminario de Educación Física en colaboración con outros, ir andando polo Monte a Santiago, parar a dormir no pabillón do Valdodubra e chegando o día seguinte á Praza do Obradoiro. Igual de botados para adiante eran cando organizamos varios anos escolares subir os 700 metros de altura do Monte Pindo. Tamén facíamos roteiros polas fervedas de Entrecruces. Íamos a razo camiñando pola mañán, utilizando distintos sendeiros para acabar dándonos un chapuzón, comendo e pasando a tarde na praia. Sempre co fin último de intentar fomentar o interés pola bisbarra entre o noso alumnado. Xa no pobo organizamos actividades de orientación e implantamos o cross de ensino medio, en colaboración ca Asociación Deportiva Siria e o Padroado Deportivo Municipal. Todas estas actividades que se desenvolvían os sábados e domingos eran moi ben recibidas polo alumnado, porque, como dicía algún e algunha, así se liberaban de ter que traballar na casa. Todas as competicións que se desenvolvían no instituto entraban dentro do deporte escolar, que se mantivo hasta o ano 82. A partir de aquí, notamos un vacío cando rapaces e rapazas terminaban a IXB ou o instituto e víanse sen oportunidades de facer deporte.
Así que nos juntamos compañeiros de distintos colexios como Evencio, García Mendoza, José Luis, eu e algún máis, e nace a Asociación Deportiva Siria, con ánimo de apoiar o deporte minoritario e dar culo ao voleibol femenino que gozaba de esplendor no colexio de Coristanco e promover que Bergantiños tivera nome propio dentro deste tipo de deportes. Foronse engadindo outros, como o atletismo, o tenis de mesa, o xadrez, o baloncesto, o balonmán. Estos dous deportes xa existían como clubs, pero logo incorporáronse a Siria. O balonmán Carballo xa era o equipo co que colaboraba eu antes de fundar Siria. Cantos xogadores transportei no meu forito, con aqueles corpos enormes como os de Toni e Juan Ramón. Fui a primeira presidenta da Asociación Deportiva Siria hasta o ano 93, no que por motivos persoais, miña nai sufriu un ictus, cambiounos a vida a miña irmán e a min, e tiven que deixalo. O orgullo non foi ser a primeira presidenta, o orgullo é ter colaborado e crear unha asociación sen ánimo de lucro que se mantén a día de hoxe dando cobertura as ansias deportivas dunha gran parte dos rapaces e rapazas de Carballo. Xusto é reconocer a grande aportación que Calvo, como patrocinador, leva feito desde os seus comenzos para que a asociación continúe a medrar. Logo, xurdiron colaboracións con outras asociacións tamén sen ánimo de lucro. O meu interés pola cultura e o folclore galego levoume a cenar baile a lugares como Cances, Agualada, Verdillo, Carballo, Cospindo, Couto, Malpica, Mens, Coristanco, Nantón, etc. Acompañábame Dosinda Fontes, boa amiga e compañeira de fatigas, que xa non pode estar entre nós, que se ocupaba de enseñar pandeireta. Tamén había alumnas Grazas. Tamén había alumnas dos grupos de maiores que botaban unha man indo polas parroquias. Con Arume de Verdillo, que naceu no ano 82, comecei unha relación que se mantén a día de hoxe. Parabéns para Suso Covas, para María Fontes e para Estrella Mariño, que se mantiveron na directiva da asociación 40 anos. Xa daquela Semana Santa do ano 82, coa implicación de todo o pobo, e só 3 meses viñeron a bailar no Día da Muiñeira 11 grupos de distintas edades, entre 4 e 40 anos. Case se podía asegurar que bailaba toda a parroquia. A forza de todo un pobo no mantemento dunha asociación é tan imprescindible como siga a demostrar Verdillo, que no ano 82 celebrou o primeiro Albaroque e ainda seguen. O ano seguinte comecei na Asociación Cultural Alfredo Brañas de Carballo, hoxe chamada Nemet, na que Alejandro Ávila, antigo alumno de baile meu, foi o primeiro presidente. Ao longo de 20 anos traballouse dende a base nestas asociacións en case todos os povos e parroquias de Bergantiños, con un montón de bailadoras e bailadores, gaiteiros e pandereteiras, que eran o noso orgullo cando desfilaban nas alboradas dos povos e mesmo tamén nas festas de San Xoán. Paralelamente a isto, tive moito interés en promover a actividade física entre os maiores. A primeira experiencia coa ximnasia de mantenimento foi coa proposta da Asociación Cultural Umieira. Tamén na Brea, na Asociación Cultural Mestre Carmen Cancela. Posteriormente, o Patroado Deportivo Municipal invitoume a dar clases de ximnasia de mantenimento. As miñas clases eran momentos de ocio, distintos aos que estaban acostumados, nos que se combinaba a actividade no ximnasio con saídas ás andainas, por espazos próximos como o Bosque, Ponteferreira,
Bertoa, As Labradas, etc. Eran clases onde me encontrei con moitas exalumnas e alumnos. Algunhas decían: con toda a caña que nos deches no instituto, pero aquí nos tes. A relación chegou a ser tan animada que ver a case 150 persoas disfrazadas no Entroido e xuntándonos a comer tamén no remate do curso, enchiume de ledicia ao longo de 10 anos. Alá polo ano 2011, xa xubilada, prodúcese o resurdimento do balonmán femenino, no que algunhas xogadoras tiñan interese. Colaboramos Loli Varela, Castiñeiras máis eu. Fíxose un gran esforzo en buscar patrocinadores como Paz Goldi. Organizouse a campaña Un euro un soño e contamos con Carballo un paso e o apoio incondicional de Xosé Regueira. Todos estos apoios motivaron a Asociación Deportiva Siria a crear a sección de balonmán femenino. A ilusión de todas estas rapazas de Carballo, Santa Comba, Camariñas, Coruña ou de calquer outro lugar que quixera estar entre nós, foi a semilla que levou a medrar o balonmán femenino ata o nivel que acadou esta temporada sendo campeonas galegas e chegando a xogar a fase de ascenso á Liga Nacional Prata. Sen esquecer que o crecemento de Siria... Grazas. Sen esquecer que o crecemento de Siria conseguiu traer a Carballo a selección femenina sub-19 para xogar un torneo internacional que foi moi motivante para a nosa base de hoxe. Mais tarde, o Concello organiza o Pedibus a través de Carballo a un paso, reuníndonos a nais, pais e a unha representación do equipo femenino de balonmán, para que nos implicásemos nesa aposta de conseguir que as nenas e os nenos se desprazaran camiñando hasta o colexio. Como as xogadoras xa tiñan de abondo estudando, traballando e adestrando e xogando, fomos Loli, xa falecida, e máis eu, quen colaboramos neste proxecto ata que, desgraciadamente, a pandemia paralizouno e aínda non se retomou. Para min foi gratificante poder disfrutar de mañán cedo desas caras bonitas das nenas e nenos que acompañábamos. E finalmente comecei a colaborar co FIOT xunto con Francisca Pacheco, ali onde nos necesitaban. Chamoume a atención como actrices, actores e directores disfrutaban das galletas da Dulcería Bella e do chocolate mariño que nos lle deixábamos nos seus camerinos. Espero poder seguir colaborando con estas asociacións e coas que necesiten do meu apoio. Tedes que perdonarme este salto cronolóxico, pero non podo esquecer que aló polos meus 16, 17 anos, cando chegaron a Carballo don Jaime e don Manuel, revolucionaron o coro e a coral de Bergantiños, e tamén en ambas estive implicada. Como vedes, veciñas e veciños, exalumnas, exalumnos, amistades, familia, visitantes, a vida levoume e lévame por distintos camiños e o movimento en min sempre está por medio. Tratei de vivir a felicidade en cada momento. Fun afortunada de ter persoas ao meu carón que aportaron moito ás miñas actividades e á miña vida, nas que sempre había exalumnas e exalumnos. Intentei camiñar cos tempos, tratando de non perder a esencia do que eu quería transmitir. De corazón quero agradecer a todas as asociacións sen ánimo de lucro coas que colaborei e coas que aínda colaboro, pois elas fixeron de min o que hoxe son. E xa para rematar, sexan estas festas alegría e baile, un dos momentos máis emocionantes e, sen dúbida, a noite das cachelas nas que saltamos o lume
deixando atrás todo o negativo e purificándonos para abrazar a esperanza e os novos comenzos. Saltade continuo, aínda que sexa por un lado, pero non esquezades facelo 3 veces para que surte efecto. Engalanade as vosas portas e as beirarrúas coas ervas de San Xoán. Coidádevos e a disfrutar. E non esquezades que a esencia das nosas festas radica no respeto, a convivencia e a solidaridade. É un momento para compartir risas, abrazos e bons momentos con amistades e seres queridos. Tamén unhas sardiñas e un cacho de pan de carballo. E bueno, tamén broa. Quero aproveitar este pregón para agradecer a todas as persoas que fan posible estas festas, a Asociación da Comisión das Festas, os colaboradores, as asociacións e a cada carballés e carballesa que co seu entusiasmo e dedicación aportan o seu grau de area para que as festas de San Xoán sexan un éxito. Boas festas a todos e todas. Viva Carballo e viva San Xoán! Parabéns a un pobo que sabe agradecer e recoñecer o traballo dos seus veciños. Parabéns, Gema, e moitísimas grazas por aceptar este envite que quen te coñece sabe que é de total entrega e altamente dificultoso. Pero como se ve, sempre contarás co cariño, co aprecio e co recoñecemento de todo o pobo de Carballo. Moitísimas grazas, Carballo. Carballesas, carballeses, neste país dos dous mares, dos 1000 ríos, das brañas e da choiva, chegou hoxe mesmo o solsticio do verán. E con el sempre chega a nosa festa, a festa do San Xoán. E con ela chegará a ledicia, as luces, a troula e as amistades. Retornamos a esta teigada praza do Concello para pregoar o San Xoán. Esta praza, lugar de opinión pública, de feiras e mercados, de xogos e de festas, de proxectos futuros e cavilacións de tempos pasados xa sin retorno. Esta praza que se converte para todos nós, para todas vós, no espazo máis democrático para a convivencia de todos e todas, dende maiores a máis novos, de quen aquí vive e quen por aquí pasa. Aquí estamos, máis outra vez, para encher de festa as rúas e para afirmar o orgullo de ser de Carballo, neste traballo colectivo no que a flor do esforzo sempre debe traer a felicidade e o benestar. E mesmo vivindo a festa, sabemos que non é verdade que esteamos no mellor dos mundos posibles. Porque mentras que haxa xente que o precise, temos que estender a man, abrir os brazos para ser humanos e solidarios. Parabéns a este pobo que sabe disfrutar da festa e lembrar as ausencias das que a memoria nos tapa o sorriso. Sodes vós e xenerosos,
E aí o estades a demostrar enchendo a praza do Concello para decirnos semana a semana e tamén nas rosas rúas que isto parece o San Xoán, como metáfora da forza e da saúde, como Concello vivo, alegre e sempre dinámico e cun futuro espléndido de armonía e progreso. Aquí estamos a poucas horas de que principara o verán e con el buscaremos a sensación de calor nos areais de Razo e tamén nos achegaremos a Baldallo, a Arnela, a Pedra do Sal para gozar do enorme privilexio da nosa costa carballesa, do noso litoral e dun mar sin rexistro de propiedade no que respiran ardoras efémeras e que nos unen cos povos do mundo. Xa vedes que a toda agora non falei de flores, sardiñas, cachelas ou lume, pero non perdamos as tradicións, porque sin elas seríamos uns ninguén, uns máis, e ficaríamos diluídos como pobo con identidade propia, con orgullo de selo, con dignidade de ser carballeses e carballesas. Remataba esta primeira parte a banda municipal cos compases de terra, ese xa quase himno galego que as tanxugueiras fixeron universal. E vou vos contar unha anécdota que eu tiven a sorte de disfrutar. O 8 de marzo, xa do ano pasado, estaba en Toledo e celebraban o Día da Muller. Rematou a concentración das mulleres e dos veciños e veciñas toledanas con unha canción que nos encheu de emoción porque era Terra das Tanxugueiras. Somos universais e como galegos e galegas sentímonos orgullosos de que a nosa música tamén pase fronteiras. As tradicións fannos ser nós mesmos e diso sabe moito a nosa pregoeira Gema Paz Bello. Xa falou da súa experiencia vital, da súa colaboración con entidades de música tradicional, de baile, de canto, pero eu voume a centrar agora, se Gema o permite, seguro que sí, na lembranza de tempos pasados, a tempos no que se foi colocando pedra a pedra os alicerces da Asociación Deportiva Siria. Por certo, vexo bastante verde por aí, o cal nos enche de moita satisfacción como exemplo dun deporte vizoso e que nos fai disfrutar e sufrir. Esa asociación de feliz creación que foi Siria, que quen vos fala tamén tivo algo que ver e quen vos falou moitísimo que ver, foi Gema esa primeira presidenta de unha entidade que hoxe ten máis de 600 deportistas e máis de 50 equipos de distintos deportes como o balonmán, o voleibol, o baloncesto ou o xadrez. E tamén tivo outras actividades como Gema foi enumerando. E Siria é un feliz exemplo do deporte carballés, como tamén o son, sin dúbida, o Bergantiños, que está a cumplir 100 anos, o Sofán, o Verdillo, o recente equipo de Oza, a Escola Lubiáns, que para esta próxima temporada competirá por todo o Estado na segunda categoría, fito que se consigue por primeira vez no noso Concello. Moitísimos parabéns a Lubiáns e a todo o hóckey de Carballo. Pero Carballo tamén ten escolas de patinaxe. De natación, de salvamento, que, por certo, temos un veciño que foi medalla de prata en un campeonato do mundo.
medalla de prata nun campeonato do mundo. E tamén temos taekwondo e outras artes marciais, e halterofilia, e mesmo campeóns de automobilismo e motos, eso que tanto lle gusta a Francisco, que haxa persoas que sintan ese cheirume á gasolina, e numerosos deportistas que participaron e participan en seleccións galegas e mesmo en seleccións de todo o Estado. E Gema, por suposto, ten moito que ver con esta realidade deportiva carballesa, porque sempre está, sempre apoiando o deporte, en especial o deporte femenino, e apoiando a cultura, en especial a cultura tradicional. Moitísimas grazas, Gema, pola túa xenerosidade e entrega. Ves que o reto mereceu a pena. Moitísimas grazas. Sin dúbida, os éxitos de Carballo sempre serán tamén os éxitos de Gema, porque sempre está onde se precisa. Nestas datas é obrigado lembrar a quen, por razóns laborais ou de estudio ou circunstancias da vida, non poidan disfrutar o San Xoán. E lembrámonos deles. Os compases da banda municipal xa puxeron as primeiras notas musicais, e os meus parabéns a todos os compoñentes e ao profesorado do Conservatorio por seren capaces de imprimir este novo estilo con o alumnado que reside entre nós e quen tamén medra entre nós. Sabedes que a media de idade dá esperanza de futuro para a música e para a tradición de escoitar sempre unha banda durante as festas. Moitos parabéns. Sempre será un gusto escoitarvos e sempre teredes, como acaban de demostrar, o merecidísimo aplauso. Moitas gracias tamén, como non, á comisión que con tanto esforzo fai posible a programación da festa. E tamén quero agradecer a quen aporta o seu necesario traballo, comprometéndose con este proxecto de vida de Carballo para todos e para todas. Virán tempos de troula, virá o bo tempo, e ese tempo farános optimizar as horas e estaremos disfrutando do San Xoán. Que empece a festa, viva o San Xoán, viva o Carballo, gracias, parabéns a todos e todas vós. E como non, remato a miña intervención facendo un agasallo no nome de todos os veciños e veciñas de Carballo, a nosa pregoeira, e tamén por parte da comisión querenlle agradecer o xeneroso esforzo de estar hoxe aquí, porque hai que dicir que isto é o que leva. O cariño voso, sin dúbida ninguna, que será imborrable, e estes recordos para manter sempre no seu fogar este voso cariño.